Pois a Tafona comezou fai xa máis de 13 anos, comezou sendo un restaurante moi humilde, tiñamos un menú do día e unha pequena carta, e bueno, a realidade foi que eu viña de traballar de moitos restaurantes gastronómicos e cando cheguei a Galicia montei o meu cun menú do día que pretendía acercar moito a alta cociña a todos os públicos, non? Para min os valores son o territorio, aproveitar a riqueza que me rodea gastronómica e a vez da riqueza, non? Eu penso que unha das mellores maneiras de ser sostible é o que teño aquí, non? Que é cruzar a rúa e ter o mellor. Teño a Plaza de Abastos con todos os mellores produtos, non? Para min a riqueza é poder traballar man a man con artesanos da artesanía de Galicia. Pois Galicia Calidade aporta valor engadido, aporta un xeito de facer as cousas. Sempre digo que Galicia Calidade é unha ferramenta para unha empresa que che permite profesionalizarte aínda máis, non?